Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal, saúdos? Moi boas tardes. Estamos no tempo de información na radio na televisión municipal de Cerceda. Si queren tamén por internet en rtvcerceda.com ou na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Hoxe, martes, día 7 do mes de outubro, falaremosles da presentación do proxecto Activa Verde. Deso imos a falar, como tamén da viaxe a Salamanca e a Zamora e arredores. Coitaremos hoxe a concelleira falándonos delo, porque o prazo abriu o pasado venres. Tamén falaremos de un servicio de terapia ocupacional. Este sábado que ven hai un audiovisual sobre a música tradicional oral, será pola tarde para público adulto. Falaremos tamén de un curso de almacén e manexo de carretillas elevadoras. Éxito, lembren, do Cerceda Tapea, que terá pola mañán o sorteo para aqueles que participaron. Tamén falaremos de unha xornada de micoloxía da ITV de Maquinaria Agrícola da Festa do San Martiño na parroquia de Cerceda e dos últimos días para xustificar a escolarización, as axudas para a escolarización que deu o Concello. A renovación do DNI, lembren, será xa esta semana, aqueles que xa solicitaron, e por último, en canto tempo para mañán, haberá máis aumento de nubosidade. Falamos da presentación do proxecto Activa Verde. Dende a Secretaría Xeral de Emprego e Relacións Laborais da Xunta de Galicia organizan no noso Concello, organizan en Cerceda, a presentación deste proxecto cofinanciado polo Fondo de Transición Xusta e ten como finalidade apoiar a recualificación profesional e a inserción laboral da poboación afectada pola transición enerxética na provincia da Coruña, en particular das persoas procedentes das empresas afectadas directa ou indirectamente polo peche das centrales térmicas, en concreto no noso Concello polo peche da central térmica de Meirama. A xornada vai a ser un acto participativo e dinámico cuxo obxectivo principal é dar a coñecer o proxecto presentando as entidades colaboradoras e explicar os obxectivos, beneficios e actividades previstas para os vindeiros 4 anos de inserción laboral e de recualificación daqueles desempregados. Vai a ser este xoves, día 9 de outubro, xoves 9 de outubro, no Salón de Actos do Viveiro de Empresas de Cerceda, no Acevedo, de 5:30 da tarde ata 7, de 5:30 a 7, este xoves 9 de outubro. Especialmente é útil, especialmente se se está desempregado ou busca unha oportunidade laboral. Este proxecto pode ser tamén unha boa oportunidade. Para calquera consulta ou inscribirse poden facelo nos teléfonos do Concello 981 68 50 01 na extensión número 9 ou no número móvil de teléfono móvil 678 64 87 87. Se trata, lembren, de que este xoves haberá pola tarde a partir das 5:30 a presentación do proxecto Activa Verde, donde se pretende reinserción laboral e recualificación de profesionais que afectan polos peches das centrais térmicas, pero en xeral directa ou indirectamente, é dicir, para o noso Concello afectará tamén a calquer desempregado. Cambiamos de tema, falamos da viaxe a Salamanca, Zamora e os arredores. O Concello de Cerceda, a través da Concellería de Benestar, organiza unha viaxe de 5 días a Salamanca, Zamora e arredores. Será do xoves 23 de outubro ata o luns 27. O precio é de 565 euros por persoa en habitación doble, un precio que incluye a viaxe en autocar, hotel, pensión completa, guía de viaxe, seguros, etc. A inscripción está aberta dende o pasado venres día 3 na terceira planta da Casa do Concello, nas oficinas de Servicios Sociais. Aí poden inscribirse. Pero desto imos a escoitar o que nos decía a Concelleira de Benestar, Catrina Queijo. Cheganos agora a outra excursión que xa se anunciou, que xa abriu o plazo, pero antes de nada, que tal? Como foi esta última que foi masiva a Rías Baixas? Sí, a do Grove, esta do paseo en barco e a mariscada, a famosa mariscada. O balance foi moi positivo, saliu todo dentro do previsto, foi unha cantidad de xente importante, fomos 244 persoas,
E nada, degustamos o marisco, demos o paseo por Sanxenxo, en Vila García, houbo algo de choiva, pero solo que foi a mediodía durante o barco, co cal hasta nos saliu ben o paseo pola feira e o paseo por Sanxenxo. Con tanta xente foi fácil de Sí, coordinar. porque ao final, como levábamos varios acompañantes, cada acompañante facíase cargo do seu propio autobús, co cal era como se fora un autobús independiente. Non houbo ningún tipo de problema nese aspecto. Ben, e como a xente lle gusta as excursións, se programaron outras xa. Falábamos que estaban pendentes de concretar e agora xa se anuncia que o pasado venres abriu o plazo para esta excursión, que vai ser xa longa de 5 días, non? Sí, había xente que xa estaba pendiente a ver cando salía esta longa que solemos facer a final de ano, entre outubro e novembro. O ano pasado xa non salira, este ano anticipámosla a outubro, é verdad que saliu así en extremis, pero nada, ten moi boa pinta, é unha excursión cultural, máis que de ocio, é moi cultural, por Salamanca, Zamora e alrededores, pero claro, de momento non temos un mínimo para poder arrancar con esta excursión. É verdad que aínda estamos no prazo, que termina o 9 de outubro, o xoves, pero de momento non temos cobertas as plazas mínimas. Ben, unha excursión de 5 días. De 5 días. Que ten un precio de 500, se non me equivoco... 565 euros por persoa. E incluye todo esos 5 días, non? Sí, incluye a pensión completa, o autobús dende Cerceda hasta o destino e logo en destino, para todas esas salidas que temos programadas, con guía para as visitas de cada día. O hotel tamén. Hotel, 4 noites. Ben, abriu o prazo pasado venres, aínda non hai suficiente xente anotada, pero acaba de empezar, dixo que aínda queda tempo. Que nos conta desa excursión? Dixo que era cultural, pero... É cultural, é moi atractiva, ten varias visitas a outras ciudades, a Garda, a Ciudad Rodrigo, a propia Salamanca, que é moi bonita, Nos no que é o itinerario que levamos parecenos moi atractiva, pero, bueno, sorprendentemente non conseguimos aínda o mínimo. Bueno, ten un coste xa un pouco máis importante, pero hai que ter en conta que son 5 días. Sí, son 5 días ca pensión completa, cas visitas guiadas e con autobús en destino, queiras que non, eso encarece todo. Cambiamos de tema, falamos agora do servicio de terapia ocupacional. O Concello de Cerceda, en colaboración co Sergas, dispón dende primeiros deste mes de outubro de un servicio de terapia ocupacional dirixido a reducir a soidade non desexada para as persoas maiores. Nun principio vai destinado aos veciños maiores de 80 anos. E nos próximos días, dende o Concello, se poñerán en contacto por teléfono ou de xeito similar con todos os veciños maiores de 80 anos para saber si precisan deste servicio. O servicio de terapia ocupacional que o Concello de Cerceda, en colaboración co Sergas, dispón xa dende primeiros deste mes de outubro, un servicio de terapia ocupacional que vai dirixido a reducir a soidade non desexada das persoas maiores. máis temas. Este sábado haberá unha película, un audiovisual sobre a música tradicional oral galega. O Concello de Cerceda, en colaboración coa Diputación da Coruña, dentro do Outono das Artes, organiza este sábado que ven, día 11 ás 7 da tarde, no Auditorio Municipal de Cerceda, chega Lévame a Idea, o documental da cooperativa galega Navíos e Folerpas, que rende homenaxe ás mulleres protagonistas na creación, transmisión e divulgación da nosa música de tradición oral e da poesía popular. Esta peza documental reivindica cunha óptica feminista o papel fundamental das mulleres na preservación da poesía, o canto e a cultura popular de Galicia, piar esencial na nosa identidade colectiva. A transmisión oral das letras e música que nos vertebran como pobo está presente nas achegas que saen de distintos eidos vencellados ao mundo tradicional. Lembren que será este audiovisual, a súa proxección, este sábado que ven no Auditorio Municipal de Cerceda, un audiovisual sobre a música tradicional oral
que organiza o Concello de Cerceda en colaboración ca Diputación da Coruña este sábado día 11 ás 7 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda con entrada gratuita. Mais temas. Tamén falamos de un curso de almacén e manexo de carretillas elevadoras. É un curso formativo de operacións auxiliares de almacén, logística e manexo de carretillas elevadoras. Está destinado a demandantes de emprego e poboación activa en xeral. Vai a ser no viveiro de empresas no Acevedo, en Cerceda, os días 13, 14, 15 e 16 deste mes de outubro, polas mañáns, de 9:30 a 2:30. As inscripcións poden facelas no teléfono do Concello 981 68 50 01 na extensión 9 polas mañáns, de 9 da mañán a 2 da tarde, ou tamén poden facelo no correo promocioneconómica@cerceda.es. Os xoves que ven é cando se vai realizar. O curso é gratuito e as plazas son limitadas. Mais temas, o Concello de Cerceda organizou a pasada fin de semana o Cerceda Tapea, que foi todo un éxito a tenor pola cantidade de xente que se dirixiu aos diferentes establecementos que participaron, tanto venres, sábado como domingo, como tamén, evidentemente, porque se esgotaron prácticamente en todos eles as tapas que se foron poñendo. Tapas que, en xeral, a valoración foi de exquisitas, prácticamente todas elas. Houve xente que probou moitas das tapas que se ofrecían nos diferentes locais que foron percorrendo ao longo de toda a fin de semana. Pois ben, agora, na xornada de mañán, vai a ter lugar un sorteo. Mañán pola mañán ás 10 haberá un sorteo no que entrarán todos aqueles que participaron nestes rascas, premios sorpresas ou participaron pois sellando en tres locais diferentes eses participantes. Mañán se levará a cabo un sorteo e saberemos quenes serán os afortunados. Agora falamosles de unha xornada de micoloxía. O Concello de Cerceda organiza unha xornada de micoloxía neste mes de outubro. En concreto, vai a ser o sábado, día 25 deste mes de outubro. Sábado 25 de outubro, xornadas de micoloxía. Comezarán ás 10 da mañá coa presentación e teoría. E a partir das 11 menos cuarto ata 1:30 sairase ao monte para recollida e clasificación. En este caso, o plazo para inscribirse abriu na xornada de hoxe e vai a estar aberto ata o día 23. É gratuito, pero teñen que rexistrarse, teñen que anotarse na páxina web do Concello, onde atoparán un formulario na web do Concello, www.cerceda.org. En canto a ITV de maquinaria agrícola, pois que sepan que a partir deste próximo xoves se pode pasar a ITV de maquinaria agrícola en Cerceda, nos aparcamentos superiores do Parque Acuático, que será aí onde se instale a unidade móvil unha vez máis. Vai a estar dende o día 9 ata o día 21. Esta semana, xoves 9 e o 10 só estarán pola mañán. A semana que ven, lembren, estarán os días do 13 o 17, o último día 17 da semana que ven só estarán pola mañán, e logo o último día do 20 ou 21, pois en este caso estarán tamén de mañán e de tarde. Se alguén quere pedir cita previa, aínda pode facelo no 981 92 80 80 ou na súa web www.sicitv.com no apartado de cita previa. Xa coñecemos tamén o cartel da Festa do San Martiño en Cerceda, na parroquia de Cerceda, que organiza a Comisión de Festas e que vai a ser o día 8 de novembro. Sábado 8 de novembro, que comenzará con unha misa na honra ao San Martiño a 1 da tarde, para logo ás 2 comenzar a sesión vermú co disco móvil Impacto, e ás 3 da tarde un gran xantar popular a precio de 30 euros para os adultos de 5 a 10 anos, 15 euros, que ten como menú empanada, callos, churrasco, postres e bebidas con café con gotas. En este caso, para conseguir os tickets, poden facelo na Agroferretería Cerceda, na Peluquería Peluquera ou con calquera dos membros da Comisión de Festas. Pola tarde, despois do xantar, haberá sorpresas e a partir das 9, verbena con disco móvil Impacto. Haberá carpa para disfrutar de toda esta festa.
Tamén lle recordamos a todas aquelas persoas ás que se lle concedeu as axudas municipais para a escolarización que teñen agora que xustificalas. Teñen de prazo para xustificalas ata o día 13 de outubro. Foron 150 as persoas que acadaron estas axudas e agora teñen ata o 13 de outubro para xustificalas. Para elo teñen que presentar no Rexistro Xeral do Concello ou ben presencialmente ou pola sede electrónica a documentación precisa de o gasto realizado, é dicir, principalmente as facturas do gasto realizado para poder despois tamén cobrar esta axuda, cobrar esta subvención. Se teñen algunha dúbida, poden chamar ao teléfono 981 68 60 68. Este xoves que ven, día 9, é cando veñen os axentes da Policía Nacional para realizar a renovación do DNI aquí en Cerceda. Se alguén quere, aínda algunha praza libre para renovar o DNI, en este caso terían que solicitala na planta baixa do Concello, nas oficinas da Policía. E todos os que xa teñen, que lembren que este xoves que ven día 9 é cando se realiza o trámite da renovación do DNI en Cerceda. En canto ao tempo, Galicia topámonos mañán aínda baixo a influencia anticiclónica, aínda que os ventos serán xa do norte con aire frío en altura que vai a deixar, en xeral, ceos máis anubrados canto máis ao norte de Galicia, con posibles precipitacións febles, insistimos, canto máis ao norte de Galicia. Canto máis ao sur haberá nubes e claros e non haberá precipitacións. As temperaturas mínimas terán un moderado descenso, sendo notable o descenso nos valores máximos tamén. Os ventos soparán do norte, serán máis frouxos en principio, pero irán aumentando na intensidade a medida que avance o día. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, mañán voltamos. Saúdos na radio, donde está Marisol Rodríguez, na televisión Manuel Eirís, e na redacción quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.